O novo currículo de bacharelato contará con 4 modalidades. As de Ciencias, Humanidades e Artes súmase agora a de Bacharelato Xeral. Esta nova lei implantarase o vindeiro curso, unha decisión precipitada, segundo moitos centros. Tras a polémica que xerou o novo currículo da ESO, chega a luz verde a reestructuración da etapa de bacharelato. Neste sentido, o renovado bacharelato do próximo curso será máis flexible, opcional e aberto, xa que permitirá pasar de primeiro a segundo con 2 suspensos e obter o título cunha pendente. Así mesmo, a reformada lei supón cambios nas modalidades, xa que verá 4 opcións: Ciencias, Humanidades, Arte e Xeral, como novidade. Que creo que sí, porque hai que darlle respostas, necesidades de todo tipo de alumnado. Entonces, cantas máis opcións lles ofrezcas, máis sinxelo teñen encontrar o seu camiño, un camiño que os leve a ou ben á universidade, ou ben ao ciclo superior, ou ben ao mundo laboral. Entonces, nese aspecto sí me parece oportuno que se oferte unha nova modalidade de bacharelato para rapaces que ao mellor, rapaces e rapazas que ao mellor na oferta que hai neste momento non encontraban unha saída. Ainda así, só serán uns poucos os centros que dispoñen desta oferta, o que lles obrigará a remodelar o seu plantel de profesores. En principio, o noso centro non vai ter ese problema porque se concederon a moi poucos centros lle concedeu, polas noticias que temos, se lles concedeu o bacharelato xeral. Aquí en Ribeira, por exemplo, o único centro que vai a impartilo é Eulelia Doura. Entonces a nos non nos vai afectar a organización do centro porque vamos a seguir cas modalidades das que xa dispoñíamos, non? Pero evidentemente no caso de que non o tuveran concedido, teríamos que reestructurar, entendo que bastante, a plantilla e a organización do centro, porque sería un nivel máis, unha rama máis de bacharelato que teríamos que impartir. No tema das optativas, unha das claves para que os alumnos poidan elixilas en función do futuro que desexen aínda non está claro, polo que desde os centros non poden achegar a suficiente información. Sabes cal é o problema? Que nós tampouco dispoñemos de demasiada información que ofertarles os que ofrecerles os rapaces. Entonces, estamos aí nunha situación, nun momento no que estamos todos a ver que pasa. A ver cal é o novo currículo, a ver que materias se ofertan neste novo bacharelato, a ver que saídas ten este novo bacharelato. Estamos nunha situación un pouco complicada, sí. Algo que molesta aos centros é que aínda estea todos en decidir a tan só 4 meses do vindeiro curso, o que lle supón diversas dúbidas. Non me parece mala idea, en absoluto. O único que lle podría votar en cara son os tempos que se elixiron para facer toda esta reforma e levala adiante. Ese é precisamente o maior problema que ten esta nova modalidade. Eu penso que se quiso implantar dun xeito moi apresurado, sin darnos oportunidade a coñecer ben que opcións ofrece, cales non, e sobre todo que o alumnado tampouco ten máis coñecemento que nos. Entonces, me parece que ese é o problema, precisamente, que esos 4 meses que levamos dándolle voltas a esta situación e que non nos permiten facernos unha idea clara. A espera de novas noticias, isto significa que serán as consellerías de educación de cada comunidade as que teñan que elaborar de forma definitiva os currículos, xa que o Ministerio Español só fixa as ensinanzas mínimas e que o mínimo do que deben desenvolver as comunidades autónomas. Como novidade, tamén se poderán cambiar a modalidade de matemáticas de primeiro a segundo, pasando en matemáticas 2 a aplicadas segundo os intereses de cada alumno.